terceira ternera, os filetiños de croca de ternera a plancha. Poñemos a reducción de mencía, os pementos de toquillo, un pouco de sal maldo. Está lista. Benvidos á sucursal. Ofrecémosvos unha tapa de croca de ternera con pimentos do piquillo, unha reducción de mencía e un pouquiño de pan de fogaza para acompañar. Unha copiña de viño tinto ribeiro e aquí vos esperamos.